Punto primeiro, Orzamento Xeral da Corporación do ano 2022. Pois para iniciar esta quenda de intervencións ten a palabra a concelleira de Gobernanza, a señora Alvarellos, 6 minutos, tal como habíamos estipulado con os portavoces, de doblar os tempos do día de hoxe, así que en esta primeira intervención, 6 minutos. Moitas gracias, señora alcaldesa. Boas tardes a todos e a todas. O proxecto de orzamentos que presentamos para este ano 2022 continúa ca folla de ruta marcada por este goberno para o presente mandato, pensando fundamentalmente en tres grandes obxectivos. O primeiro, impulsar o desenvolvemento económico da nosa cidade. Tamén consolidar os servicios públicos que garanten a nosa calidade de vida. E tamén apostar por unha contorna natural de referencia. Os anos 20 e 21 estiveron absolutamente condicionados pola pandemia, polo que o exercicio do 22 haberá de ser necesariamente o da recuperación, tanto da vida social como da economía local. Para elo, faremos unha xestión orzamentaria rigorosa e adaptable aos distintos escenarios que se vayan producindo. Este proxecto de orzamentos xerais ascende a 106.876.755 euros. Recolle un aumento dos ingresos e gastos municipais respecto ao ano 2021, motivado pola esperada estabilidade dos ingresos municipais e tamén o significativo incremento das achegas pola participación nos tributos do Estado, en 5,5 millóns de euros. E aínda que se prevé a apelación a pasivos financeiros por importe de 5.600.000 euros, é previsible a súa substitución por fontes propias de financiamento, mantendo a débeda cero que acadou a alcaldesa desde que chegou a este goberno. O proxecto de orzamento recolle os compromisos asumidos a inicios deste mandato para a consecución dunha cidade moderna e avanzada. O primeiro compromiso, unha mobilidade sustentable e segura. No ano 22, o Servicio de Transporte Colectivo de Bus Urbán implantarase na súa totalidade, que a plena entrada en funcionamento do resultado das modificacións que se vayan realizando atendendo á configuración e demandas dos usuarios. Por lo tanto, se incrementará a dotación de crédito en 292.000 euros. Tamén as obras do carril bici, que logo da súa execución neste ano estarán plenamente operativas no ano 22, polo que impulsaremos accións de promoción e uso da bicicleta. A mobilidade e as infraestructuras dirixidas a efectivizala incorporan investimentos de 2.880.000 euros. A isto poderánse sumar as cantidades que proveñan de fondos europeos, que a ambiciosa aposta desta alcaldía de conseguir un centro histórico totalmente peonil. Para elo, destínanse no orzamento 584.000 euros. Tamén temos o compromiso da seguridade cidadá. Este goberno continúa ca súa aposta por dotar o Corpo de Policía Local e os servicios de prevención e extinción de incendios dos recursos persoais para o adecuado desenvolvemento da súa labor, pero tamén recursos materiais necesarios, un investimento de 144.000 euros para o Servicio de Policía e 381.000 euros para o Servicio de Prevención de Incendios. Tamén temos o compromiso asumido cos servicios públicos e o cuidado das persoas. O concepto de gasto corrente máis importante deste concello é o referido á limpeza e recollida de residuos, 13.800.000 euros. O novo contrato de limpeza suporá un cambio radical no concepto deste servicio. Renovaránse todo o sistema de colectores e incrementarase significativamente os medios personais e materiais. Tamén temos un compromiso co progreso social, recurrindo activamente aos valores colectivos. O programa orzamentario de políticas sociais, benestar, persoas maiores e infancia tamén se ve incrementado co servicio de apoio ás persoas maiores, axuda a domicilio que se incrementará en perto de 500.000 euros, atención nos centros de días con un incremento do 39%, consolidándose tamén as axudas de emerxencia social ou aluer cun investimento de 600.000 euros. Temos tamén un compromiso coa cooperación e o desenvolvemento, continuando ca posta en marcha de actividades que favorezcan a adquisición de hábitos saludables en nenos e maiores, e igualmente cuestións vinculadas á sanidade animal. Merece destacar, por exemplo, o proxecto para a obra de rehabilitación e construcción dun novo centro de protección animal que se fará con financiación externa. Temos tamén un compromiso ca xuventude. Contará con un orzamento de perto de 600.000 euros
para impulsar o Consello da Xuventude e os programas de lecer e tempo libre. Por suposto, o compromiso coa igualdade, o desenvolvemento de plan de igualdade e prevención da violencia machista con 808.000 euros. Un compromiso tamén ca economía verde e o emprego, destinándose no 2022 para a promoción de emprego a cuantía de 4.665.000 euros. Temos tamén un compromiso con o desenvolvemento dos barrios e deseño da cidade do futuro. Revisarase o Pexón, crearase unha nova zoa verde no entorno do Parque Rosalía de Castro, o plan biodinámico que se acometerá no ano 22, actuacións nos barrios, 150.000 euros para mobiliario urbano, 800.000 para pavimentación, 1.200.000 para a creación e reformas integrais de xogos infantils, etc. Tamén podas, conservación e mantenimento de zoas verdes e arbolado, que son unha prioridade. Aquí imos dedicar 3.347.000 euros cun incremento de perto de 1,5 millón para dar cobertura ao innovador contrato actualmente en licitación. Tamén a mellora da iluminación pública, por exemplo, por importe de 150.000 euros no rural e que alcanzará na súa totalidade 1.600.000 euros. Tamén temos un compromiso evidente cunha cidade viva, con 1 millón de euros destinado a dinamizar a cidade, que se executará casi na súa totalidade no 22. E outras que teñen un sabido efecto positivo na actividade comercial, como son o Caudal Fest, o Ardelupus ou as festas patronais, que incrementan o seu crédito en 200.000 euros hasta alcanzar un importe de 1 millón de euros. E tamén temos un compromiso a favor dunha xestión próxima, responsable e aberta, destinando a esta fundamentalmente ao asociacionismo. Moi ben, moitas grazas. Continúa na segunda quenda. Turno agora para a portavoz de Ciudadanos, 6 minutos, señora Lozao. Moi boas tardes a todos e a todas. Pois cando desde o noso grupo comenzamos a preparar este debate, decatámonos de que ben poderíamos ter repetido as mesmas verbas do ano pasado, porque fixeron vostedes exactamente o mesmo. Nin un só contacto para presentar un borrador sobre o que traballar ou sobre o que presentar emendas, e logo falan vostedes do rodillo do señor Feijóo na Xunta. E tampouco o máis mínimo respeto institucional. Presentan o proxecto de orzamentos aos medios de comunicación antes que o resto dos grupos e, por suposto, convocan unha comisión de contas para asistir a ler unhos folios porque nin unha soa resposta ás dúbidas e preguntas plantexadas. Deixou en claro a concelleira gobernanta, señora Alvarellos, que pouco ou nada sabe de en que se van a gastar os cartos públicos de todos os lucenses o resto de concelleiros deste bigoberno, ou tampouco lle interesa moi ben que teñamos esa información. Calquera das dúas respostas non a deixa en moi bo lugar. Unha vez máis, unha comisión de paripé que segue a ser para o que máis les gusta, para aparentar. Puideron amosar nesta ocasión que si son de verdade un bigoberno ben avenido, dialogante, amigo do consenso, pero optaron vostedes de novo por a soberbia, o oscurantismo e pola chulería, e vou non decir así, que lles otorga a maioría. Aínda non aprenderon vostedes que gobernar en maioría non é sinónimo de facer as cousas ben, si de facer o que lles dá a gana, aínda que non sexa o que é mellor para esta cidade e para os nosos veciños. Optaron vostedes por non mudar en nada as súas vellas costumes, polo que pouco poderíamos esperar do contido real dos orzamentos única e exclusivamente dirixidos a manter a política propagandística na que tan cómodos se sinten e tan felices son e que pola contra tantos inconvintes xera os lucenses. A señora Alvarellos e a señora alcaldesa fixeron unha somera presentación destas contas. Máis de 106 millóns de euros, millóns dicen que serán o motor da recuperación económica e social e impulso da cidade verde. Unhas contas expansivas e solidarias. Os orzamentos máis inversores do mundo mundial, a mesma letanía coa que anuncian as contas cada ano, que acaban sendo sempre un 60% de execución, enchendo os bancos de cartos públicos pola incapacidade de xestionalos. Esta vez tampouco ia ser menos, pero desde o noso grupo queremos destacar varias cuestións que sí son contradictorias co afirmado pola alcaldesa. Estas contas superan as de 2021 en pouco máis de 300.000 euros. Para ser as da recuperación, pois parécenos que son bastante escasas. E tendo en conta, ademais, que as achegas externas van a superar os 5,5 millóns de euros e que recurren vostedes un endebedamento de 5,6 para cadrar estas contas. Porque a realidade é que o señor Alvarellos está comprobando de primeira man, como xa dixemos en repetidas ocasións, que a capacidade de ingresos desta administración é incapaz de soportar o gasto desorbitado e sen control que vostedes están a manter e que seguirán incrementando con esa manía súa de levar a cabo proxectos innecesarios en lugar de analizar con calma e con sentido común o que necesita realmente esta cidade e os nosos veciños. Podelles esa ansia súa
nesa carreira que se traen entre vostedes por ver quen ocupa a noticia do día, caendo a maioría das veces nunha improvisación que está a ser nefasta. Este ano nin tan sequera revisaron a fiscalidade, a pesar de pedirlles e reiterarlles en varias ocasións que convocasen a mesa de ordenanzas. Nin caso. Decía o señor Alvarellos que son moi optimistas cos ingresos municipais de cara ao 2022, o que xerou un novo interrogante no noso grupo. Contan con vostedes con ingresar 1.300.000 euros menos en impostos directos e só incrementan vostedes en pouco máis de 400.000 os indirectos e as taxas. Un optimismo un pouco xustiño, a verdade. Pero está claro que é necesario afrontar con optimismo os ingresos para pasar logo o capítulo dos gastos, porque seguramente aí sí que pasaron de optimismo o susto. E por qué? Porque máis de 2 millóns de euros en personal, o mesmo co capítulo de contratos, o que lles deixaba apenas marxe para novos investimentos propios. Así que houbo que encher as contas co endevedamento para ter con que contentar os seus socios de goberno que con este ritmo de gasto case nin contan cunha partida para conos que tanta falta lles fai. E cando entramos ao detalle destas contas, os cartos que se destinan ás distintas partidas, hai unha enorme decepción. Sobre todo porque vostedes venden como extraordinario a acción normal dun goberno. Manter a cidade cun mobiliario urbano en condicións, con parques e xardíns en perfecto estado, con rúas asfaltadas, iluminadas, con pasos de peóns pintados. Eso simplemente é xestión de goberno. Certo é que nos tiña moi mal acostumados, de aí que cada día a señora Méndez pois o almorzo non lle sente moi ben comprobando como o señor Roxo posa co casco de obra pois revisando unha rúa asfaltar ou un novo pintado de paso de peóns, cousa que ela non fixo cando puido facer. Dicía o señor Penas estes días pasados que trataron de incluir propostas do resto dos grupos das súas partidas. Hombre, agradecemos o xesto, pero iso non é negociar unhos orzamentos, é recoller as demandas da cidadanía e o abandono que existe en algunhas zonas da cidade. Porque esa é a súa responsabilidade, darlle resposta a esos problemas. E tamén lles adiento que estaremos vixiantes se o levan a cabo. Pero estou convencida de que se tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego se sentaran nunha mesa co noso grupo, hoxe as contas serían ben distintas, ou parecidas, quen sabe, porque o mellor tiñamos a oportunidade de que nos explicasen que se van gastar os cartos e o mellor pois hasta compartíamos o seu destino, pero xa non o poderemos saber. Porque xa nos dirán vostedes que van a destinar case 600.000 euros en xuventude. Din que poñer en marcha o Consello da Xuventude, pero que iso non costa cartos. E ademais, estamos de acordo con eso, en que se poña en marcha, pero nin un só euro costanos. Simplemente vontade política. Nin que máis de 800.000 euros que dedican á área da muller, cando en realidade se queden fora da área de personal están case 250.000. Ou que se van a destinar os máis de 3 millóns de euros que aparecen en promoción de emprego en conceptos de novos investimentos. Ou en que van a dedicar os 200.000 euros máis en programación cultural, ou por que se incrementa a partida do San Froilán, ou tamén que non existe ningún só euro para abastecemento do rural. Tamén nos gustaría que nos explicasen a que se van a dedicar os máis de 410.000 euros que existen ao marxe do persoal no programa de protocolo e gabinete da alcaldesa, que nos custa aos lucenses tanto como os servicios de urbanismo e licencias xuntos ou o doble da contratación, por poñer un exemplo. Isto ten moi pouca xustificación, señora alcaldesa. E tamén nos sorprende que os seus socios de goberno, tan críticos no pasado con este tipo de cuestións, pois hoxe calen e traguen. Ten servicios colapsados. Moi ben, moitas grazas. Finalizou a súa quenda e tócalle agora a quenda ao portavoz do Partido Popular. Grazas, alcaldesa. Señora Alvarellos, intenta vostede vendernos estes orzamentos para 2022 como as contas da recuperación económica, do impulso verde e tamén como sociais e solidarias. Mire, para ser uns presupostos pensados para a recuperación económica, non deberían vostedes baixar as partidas para bolsas de emprego, estudios e pensións, nin tampouco deberían disminuir un 24% os investimentos reais e baixaron dos 14 millóns de euros en 2021 aos 11 millóns de euros en 2022. Como poden dicir que son os presupostos de impulso verde cando non dedican nin un solo euro para completar ese cinto verde da cidade, a pesar de que lles brindamos a oportunidade de intermediar incluso os propietarios deses terrenos? E como poden dicir que son solidarios e sociais cando disminuye a partida de promoción e reinserción social de 505.000 euros en 2020 aos 216.000 neste ano? E non incrementa nin un solo euro na partida de emerxencia social de 300.000 euros. E non me volva a dicir, señor Alvarellos, que non hai demanda. Eso é que vostedes están a mirar para outro lado. Miren, estes orzamentos non son reais, son ficticios e, ademais, son unha bomba de fume. E, por riba, son propagandísticos, precisamente, en gastos improductivos
é onde vostedes teñen a maiores partidas de gastos. Rexeitaron chegar a consensos o grupo maioritario da corporación. É lamentable a súa falta de respeto cos milleiros de lucenses que nos votaron. Señores do Bigoberno, o noso grupo en varias ocasións lles pedimos que se reunise a mesa de ordenanzas e tamén a Comisión de Contas para abordar as novas ordenanzas e poder facer ali propostas para os orzamentos de forma detallada. E vostedes, como sempre, a calada por resposta. Aínda así, nós fixemos unha batería de propostas, 76 concretamente, para que as pudesen estudar e ter en conta no seu borrador. E o único que nos dixeron é que as presentábamos tarde. Pois mire, señor Alvarellos, máis tarde nos las presentou vostede a nosotros un escaso tempo para analizalas e presentándoas á prensa, como dixo tamén a portavoz de Ciudadanos, antes os grupos da corporación. E por que lles dicimos que son uns orzamentos inflados e ficticios? E aí voume remitir aos seus propios datos. Se nos vamos á última conta xeral cerrada, e de 2020, observamos que os ingresos reais de 2020 foron de 74,7 millóns de euros. Agora ben, se collemos este borrador de orzamentos para 2022, temos os gastos correntes, é dicir, en persoal e gastos a empresas que prestan servicio no Concello suman en total 88,3 millóns de euros, polo que estaríamos xa por riba do ingresado realmente. Espero que na réplica a señora Alvarello nos poda aclarar esta dúbida. Ou non será, señora Alvarellos, que pensan vostedes dar un sablazo nas ordenanzas fiscais e por eso non nos las presentaron? Miren se inflan vostedes os ingresos, a pesar de que estou seguro de que son conscientes delo e por elo lles van a poñer varios exemplos. En licencias urbanísticas prevén vostedes ingresar 800.000 euros cando a última recaudación real é de 315.000 euros, un desfase do 61%, e seguimos o servicio prácticamente bloqueado, sin atención presencial polo momento. No imposto de rodaxe prevén vostedes ingresar 6 millóns de euros e a última recaudación foi de 4,8 millóns de euros. Isto implica unha suba do 19%. Prevén, además, ingresar 100.000 euros por entradas a museos e, eu sepa, non se obra nos museos municipais. Tamén lo aclararán. E, por último, un exemplo, direnlles, que pretenden vostedes ingresar 35.000 euros por terrazas e, señor Alvarellos, e parece que está levando vostede a contraria a señora Aldesa, pois ela acaba de anunciar que non van a obrar os próximos 6 meses as terrazas. E xa para nota, temos a partida na incluyen baixo epígrafe de gastos diversos, e xa lles digo, eu xa comprobei un outro día e vostedes non se molestaron en sumar todos eses epígrafes, pero non se preocupe, xa o fixemos nós e, ademais, desglosámolos por áreas socialistas e nacionalistas. Así, as áreas do Partido Socialista teñen preto de 2 millóns de euros e as áreas do BNG, en total, 2,6 millóns de euros. Así, neste aixón desastre, púlense vostedes nada máis e nada menos que 4,6 millóns de euros para os seus improvistos, as súas festas e chocolatadas e os seus actos de autobomba e propaganda. Todo un exemplo de rigorosidade e de transparencia. Pero se disminuzamos máis polo mío destas partidas, vemos como os señores do BNG, os que prometían esa transparencia e boa xestión, aumentan preto de 800.000 euros nese tipo de gastos improductivos e os sacan, ademais, do seu departamento de infraestructuras. É dicir, quitan orzamentos de investimentos para melloras de vías e obras para dedicalos aos seus trapicheos e afíns. Por certo, esas desavenencias neste Bigoberno tamén nos salen moi caras aos lucenses porque non se poñen nin colorados por duplicar áreas de goberno. De feito, transforma a Consellería do PSOE de Promoción de Emprego nunha consellería paralela de obras sacando para contrarrestar e sabotear aos nacionalistas. Por lo tanto, isto non é... Moitas gracias. Vaille trasladar agora a quenda ao concelleiro de Infraestructuras, que me saltei o orden de intervención, pedindo disculpas
pois ao portavoz do Partido Popular, despois na segunda quenda recuperaremos o orden habitual, así que 6 minutos para o tenente alcaldeso, señora Roxo. Moitas grazas, alcaldesa, moi bo día a todas e todos. Bueno, primeiramente, decir que evidentemente estamos nunha situación social de crise económica, vida desta crise sanitaria que vimos de padecer e, por tanto, que poidamos ter uns orzamentos antes de rematar o ano, pois, sen dúbida, pois, é unha moi boa nova. E, ademais, uns orzamentos nos que son uns orzamentos expansivos con proxectos que son realmente necesarios e queridos pola cidade. E son uns orzamentos nos que apostan por continuar nunha liña de construir unha cidade moito máis amable, viva e, sobre todo, orgullosa de sí. Con eles, unha das cousas que se quere é continuar dándolle realmente importancia ao espazo público, se irlo transformando para que poida ser usado polos veciños e veciñas de Lugo. Temos que ser conscientes que durante décadas o espacio urbano pois se deseñando para ser pois realmente pensado para os vehículos, quedando moi pouco espacio para as persoas. En nos últimos anos, pois todas as cidades están tendo esta tendencia, e Lugo, pois por suposto, non pode ser menos, e por iso se contempla nestas partidas orzamentarias. Tamén é importante seguir avanzando na seguridade vial. É algo básico de cara a que todas as persoas, cando saen da súa casa e se dirixen a calquera espacio, pois poidan saber que van por un camiño que é totalmente seguro. E por iso van realmente intervencións importantes, como poden ser para o calmado do tráfico, como pode ser para avanzar en penalizacións, en semipenalizacións, e sobre todo nos entornos escolares, que son os puntos pois, onde sabemos que se debe pois, ter unha maior percepción e unha maior sensibilidade con isto. E tamén, pois, como non pode ser de outro xeito, avanzar nunha cidade orgullosa de sí e, por tanto, avanzar nunha cidade viva, unha cidade pois, que este chea de cultura e unha cidade que poida ser disfrutada polos seus veciños e veciñas. Porque entre as partidas, e gustaríame tamén mencionar algunhas, que se saben que se presentan nestes orzamentos, algunha delas xa comentada pola Conselleira de Economía, como pode ser xa introducir a partida para ese 20% de incremento de kilómetros que houve no transporte público, dado que se fixeron un novo deseño que permite pois, ese incremento que xa levamos pois, 7 meses pois, tendo, avanzar, pois, como decía, na mellora da seguridade, por iso van obras como pode ser para mellorar a Rúa Xesús Balegai, a Praza de Alicante, a Rúa Quirino Iglesias Alvariño, que vai máis ligada a que dentro de pouco máis dun mes comezarán as obras de Lamas de Prado de renovación desa rúa e, por tanto, pois, se continuará pois, intervindo nese barrio que ten un importante pois, número de eficiencias coñecidas por todas e todos. Tamén se continúa na liña da renovación do alumeado público. E isto é moi importante, porque, por unha banda, estamos mellorando a iluminación en puntos que sabemos que hai puntos de sombra, porque o alumeado, pois, co paso dos anos, pois, foi quedando antigo, e que, ademais, nos permite pois, aforrar moita enerxía, sendo positivo, pois, primeiro, para as arcas do Concello, e tamén sendo positivo para o medio ambiente, porque consumimos moita menos enerxía. Volvese a introducir outra partida para avanzar na mellora dos polígonos industriais, en concreto 400.000 euros, para que poidan ter as mellores infraestructuras ali que lles permitan pois, poder desenvolver a súa actividade económica o mellor posible. Seguiremos introducindo partidas para mellorar, en xeral, as pavimentacións, tanto de beirarrúas como de calzadas de todo o Concello, para seguir poñendo en valor o cemiterio, con eses 190.000 euros que vai permitir renovar pois, os teitos de nichos que tamén, que polo paso dos anos, pois, precisan ser renovados para crear ese centro expositivo sobre a historia do cemiterio ou para introducir pois, novo mobiliario. O igual que na Praza de Abastos o Mercado, onde se vai instalar pois, un sistema de climatización que é algo, non son 2 edificios, que é algo que ven sendo solicitado pois, polos persoas que ali traballan e que sabemos que, sobre todo nos meses de verán, pois é moi necesario. En definitiva, estes son os orzamentos que apostan por seguir avanzando, como dicía ao principio. Ademais, neste momento, hai que poñer unha marcha máis, porque poñer unha marcha máis significa mellorar na economía desta cidade e significa mellorar no benestar das persoas. E o momento tamén de poñer altura de miras, e non irse a queixar os pequenos detalles, senón que ver a cidade dende arriba
e ver todo o que se ten que avanzar. E, por lo tanto, é importante ter en conta que cando se fai este traballo, e así o decía Castelao, non hai que poñer en tachas as obras. Non hai que poñer en tachas a obra. Quen queira traballar, que traballe, que aquí hai sitio para todos. E sí que se recollen propostas da oposición, como se solicitaba. De feito, moitas das propostas que van nestes orzamentos son basadas en acordos plenarios que, evidentemente, pois inclúen aí e se van a poder levar adiante. Moi ben, moitas grazas. Iniciamos a segunda quenda. 3 minutos para a concelleira de Gobernanza, tenente da alcaldesa, señora Alvarellos. Moitas gracias, señora alcaldesa. O primeiro que lle quero dicir, señor Carballo, é que hai expresións que son absolutamente inaceptables. Trapicheos, pulir. Mire, a orden, a moderación e a elegancia na exposición nun pleno creo que son fundamentales. E parece mentira, señor Carballo, que teña que dicirlo a vostede. Dito isto, só quero contestarlle unha cousa. Empezar por unha cousa. Di vostede que presentamos estes orzamentos tarde, e así tamén mo dixo outro día, o xoves pasado, que presentamos estes orzamentos tarde. Espero que mañán, no pleno de orzamentos da Xunta de Galicia, diga vostede o mesmo, que o diga ali en alto, e que eu o escoite, aplaudireille. Tamén é certo que presentaron vostedes 76 propostas, é certo. Que días presentaron? O día 3 de decembro ás 14:12 horas. 3 de decembro, venres. O 6 era festivo, luns. O 7 distribuíronse por parte de rexistro. E nos o 10 presentamos os orzamentos. Polo tanto, en todo caso, a min nin mas mandaron. Mas mandaron a intervención, pero a min, como concelleira de Economía, non tuve o gusto e o honor de recibilas. Cal é o obxecto? Ou ben retrasar, porque querían retrasar, pero non o conseguiron, evidentemente, ou cumplir o expediente. Probablemente era eso, para que non se vexa o pouco que traballa. Pero, bueno, dito isto, si é certo que fixemos un estudio das propostas, o día 9, a víspera de presentar os presupostos. O 30% é competencia da Xunta, das propostas que fan. Espero que mañán, no pleno de orzamentos da Xunta de Galicia, defende esas propostas. Estarei atenta, como lle digo, e aplaudireille. O 35% están previstas ou execución. Como dixo tamén o teniente de alcalde primeiro, fai un momento, moitas delas foron como consecuencia de acordos plenarios. Pero vou a poñer algún exemplo, só algún. Adhesión á rede de concellos emprendedores do Buxins. Pero xa lles contestei no pleno de novembro. Pero que xa lle explicou aos cidadanos por que quere repercutir o coste dun servicio que os técnicos municipais como empregados públicos fan gratuitamente. Xa lle explicou a xente o quen vai a ser responsable das posibles irregularidades destes proxectos de obra que se poden outorgar. Bueno, como xa lles dixen, falan vostedes de Buxín máis que de Doin, é dicir, facilidade para facer negocios. E xa non digo nada das bonificacións fiscais coas propostas xa registradas polo Grupo Municipal do PP. Non sei onde as presentaron. Probablemente as registraron no Progreso, na Voz de Galicia, non sei onde. A min, a día de hoxe, non me chegou ningunha proposta. Polo tanto, e xa non digar, reservaron unha partida de 100 euros ao mes polo nacemento dun fillo. Mañán quero escoitalo, señor Carballo. Mañán, no pleno de orzamentos da Xunta de Galicia, a ver se fai vostede esa proposta, que é competencia da Xunta de Galicia, señor Carballo. Non vou a continuar. Moi ben, finalizou a súa quenda. Segunda quenda para a portavoz de Ciudadanos, a señora Luzao, 3 minutos. Señora Roxo, señor Alvarellos, mire, o que hoxe presentan vostedes precisa de moita fe. Fe nun bigoberno que precisamente non se caracteriza nin pola súa transparencia, nin polo seu acerto nas súas decisións, nin pola súa credibilidade. Aspectos que compartirán comigo son indispensables para ter fe. Así que nos queda optar pola imaginación. E miren, votaron os orzamentos fiándose só do que nos parece ou do que pode ser, parécenos absolutamente irresponsable e falto de rigor. E como vostedes ben saben, se por algo nos caracterizamos no Grupo Municipal de Ciudadanos é por ser responsables e rigurosos. Hoxe poderían contar con 2 votos apoiando estas contas, pero preferiron vostedes optar por ese rodillo que tanto lles gusta cando tocan poder.
Logo de repasar, como fixemos antes as partidas de gastos, vamos a preguntarnos por todas as partidas que faltan. A praia fluvial, das grandes piscinas pasamos a un acceso ao río e agora a nada. Fai ben tempo, señor Roxo, que non lle escoitamos nada acerca deste tema. Parece que esqueceu ese tono seu de ser o único capaz de arranxar as carencias da nosa cidade. Pero mellor que estea calado non vai a ser que nos pase como nos buses. Crea tantas expectativas que logo pasa o que pasa, absoluta decepción. Nin un só euro para auditorio. Se tantas gañas teñen de abrilo, polo menos adicarlle un programa nestas contas para dentro do capítulo de gastos, pero nin eso. Nin un só euro novo para a rehabilitación de vivendas, cando Lugo é unha cidade das cidades co parque urbano máis embellecido, co maior número de vivendas baleiras, máis alá do casco histórico. Porque é necesario ir mudando a imaxe que se levan os nosos visitantes co paseo interior da muralla e tampouco nin un só euro. Podemos preguntarnos polo abastecemento e o saneamento do rural, tampouco. E tamén podemos preguntarnos por que neste ano tampouco hai un só euro para os orzamentos participativos. Unha mostra máis que evidente de que vostedes a participación lles produce unha reacción adversa. Canto máis lonxe, mellor. Nos preferimos dedicar cartos públicos a este tipo de accións. Vostedes centranse nun carril bici en contra da opinión da cidadanía ou en levantar pasarelas inútiles. E, por suposto, que falta o mantenimento de todos os seus grandes proxectos. O edificio verde, o centro social da Piringalla, o da Bella, as bañeiras de agua quente, porque supoñemos que terán luz, terán auga, terán persoal, terán bombonas para quentar a auga. Cuestións estas indispensables e tamén importantes porque seguirán engordando o seu xa groso e amplo capítulo de gastos. Deixano todo vostede en más do remanente, como a solución a todos os seus males de xestión, que por enriba son o resultado da incapacidade para executar unhas contas que deben poñer o servicio da cidadanía e non os caprichos e os contentos dun goberno cada vez máis preocupado en destacar máis co seu socio. E esta non é política de altura. Señor Alvarellos, con estes mimbres, señores do bigoberno, e coñecendo como coñecen o noso grupo municipal, que xa son os cantos anos, entenderán que estamos moi lonxe de compartir estas contas e, polo tanto, de seguro que xa non lles fai falta que lles digamos cal vai a ser o sentido do noso voto. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas por segunda quenda para o Concelleiro de Infraestructuras. 3 minutos, señor Roxo. Grazas, alcaldesa. Bueno, o certo é que nestes debates, pois evidentemente, todo o mundo fala, pois, según o ve, pero realmente hai visións que son totalmente opostas e radicalmente opostas, non? E ademais, bueno, falar de que se centra todo, como viña a decir agora a vocera de Cidadáns, nos remanentes, pois, primeramente non é certo, porque, por exemplo, pois, neste último ano, pois prácticamente se executou pois todos os proxectos que había nos orzamentos, ou están axudicados ou xa se fixeron directamente, non? E, por lo tanto, pois creo que ademais foron unhas contas que permitiron nun ano moi difícil, como foi o ano 2021, poder sacar adiante pois grandes proxectos que van ser moi importantes para a cidade e que ademais pois tamén influen pois directamente na economía da cidade, porque nestes momentos o que non poden facer as administracións é o que fixo Rajoy no seu día, pechar o grifo. Teñen que facer todo o contrario e, de feito, toda Europa se está dando conta que precisamente en momentos de crise as propias administracións, que é de primeiro de Keynes, pois o que teñen que facer é invertir. Despois comentaba que non había partidas pois para poder facer nada no novo auditorio. Bueno, hai 865.000 euros que se pode ver para actividade cultural. A actividade cultural podese facer no Gustavo Freire, podese facer no Bello Cárcere, podese facer no Mir, podese facer na Rúa, podese facer no novo auditorio. Cando se fai actividade cultural, se pode facer nos diferentes sitios. E, por lo tanto, eso é unha cuestión de interpretación, pero non é a realidade, non? E, por lo tanto, ao final, nestes orzamentos, bueno, seguramente se Cidadáns ou o Partido Popular ou Cidadáns co Partido Popular fixesen unhas contas, pois, seguramente sexan diferentes, porque senón nos teríamos presentado todos na mesma lista. Pero, dende logo, estes van ser os que van permitir avanzar en Lugo, como así foron os que vimos de facer neste ano, os que vimos de facer hai un ano e que se estiveron executando durante este ano 2021, que eu creo que foron exemplares e que, ademais, dende todas as áreas do goberno, pois se traballou moi ben para que se poderan levar adiante. Moi ben, moitas grazas. Segunda quenda para o portavoz do Partido Popular, señor Carballo, 3 minutos. Grazas, alcaldesa. Mire, señor Alvarellos, a min vostede non me vai dar clase de ética nin de nada, porque vostede, para min, desde logo, non é ningún modelo a seguir. E mire, señor Arroxo, parece que vostede quere meter unha marcha máis
pero polo que vemos, a alcaldesa quere deixalo un punto morto. Vámoslo deixar aí por un momento. Miren, o que verdadeiramente lle interesou a este goberno nestes orzamentos foi chegar a esa ordo dos 60-40, pero nada máis, porque despois non teñen un modelo claro de cidade de futuro. E xa lles adianto que nós non vamos a apoiar estes orzamentos pola súa falta de rigor, porque non son os presupostos que Lugo necesita para esta recuperación post-pandémica e, ademais, están pensados máis para ter réditos políticos e nos réditos económicos e sociais dos lucenses. E tamén deixen para esta segunda intervención miña o desprecio que teñen estes presupostos en relación ás 54 parroquias do rural. Rebaixen a inversión no rural en 154.000 euros, olvidándose das necesidades de saneamiento e abastecemento. Tampouco reflexen ninguna partida para o novo auditorio. Siguen vostedes sin saber que facer o novo auditorio e, mentres tanto, se sigue deteriorando de forma alarmante e probablemente teñamos ali un novo Garañón 2. Tampouco vemos partida alguna para a posta en marcha e posta en funcionamento desas mal chamadas caldas do Miño, nin para o edificio Impulso Verde. E xa nos dirán e pensan vostedes como pensan construir esa zona pública de baño con 0 euros nos presupostos, siguen sin apostar pola banda e a escola de música, e non se olviden, os señores do Bloque, e levan máis de 2 anos levando esta área e non vemos avance ningún. E tamén, señor Alvarellos, xa nos dirá se son suficientes esos 400.000 euros que van destinados aos polígonos industriais para renovar a rede de abastecemento que tanto demandan os industriais e, ademais, ben recollido nese informe municipal de Enxeñería que propoñían unha renovación da rede de abastecemento como consecuencia do incendio do Ceao. E en canto ás transferencias de outras administracións, as contas do Concello, o señor Alvarello non dice toda a verdade. Dice que verdadeiramente subiron 6 millóns de euros. Si, subiron 6 millóns de euros nunha partida que pasa de 17 a 23 millóns de euros. Pero existe outra partida no 2021 de 3 millóns de euros, que queda en 10.000 euros. Por lo tanto, hai que facelo todo en conxunto. E xa para rematar, señora Méndez e a señora Roxo, vemos a vostedes importalles pouco o tema dos orzamentos, porque, bueno, a día de hoxe antepuxeron as axendas dos partidos á axenda do goberno municipal, mentres a señora Pois a axenda quedará para mañá. Finalizamos estas quendas de intervencións coa concelleira de Gobernanza, coa señora Alvarellos, un minuto. Gracias, señora alcaldesa. Mire, señor Carballo, eu non quero darlle ningunha clase de ética. Ese non é nin meu cometido, nin tampouco era a miña intención. Ningunha clase de ética. Pero sí quero darlle clases de elegancia, de moderación e mesura na expresión, por respeto ao lugar no que estamos. Dito isto, creo que estes orzamentos do ano 22 poñen en cifras económicas a aposta do Concello de Lugo por unha cidade que se recoñece no seu pasado, pero tamén nun futuro industrial esperanzador que impulsa a actividade económica. Unha cidade cuxa calidade de vida se sustentará nunha aposta constante e decidida a favor duns robustos servicios públicos. Unha cidade que quere ser un referente de integración do urbano ca súa contorna rural, que quere ser atractiva para quen vive aquí, pero tamén para todos aqueles que nos visitan e para todos aqueles que aposten por negocios ou por empresas ou actividades vinculadas á economía verde, á innovación e ao progreso. En definitiva, Moi ben, moitas grazas a todos e a todas por esas intervencións. Falaban de desavenencias do goberno, creo que desavenencias podemos ver en Castilla e León ou en Madrid, que vemos que non chegan a términos e adiantan eleccións para precisamente votar algún socio de goberno. Nós temos un goberno de coalición, un goberno que sigue unha folla de ruta, unha folla que nos marcamos con un reparto de áreas
non só do orzamento, señor Carballo, sino un reparto de áreas pola representación que temos no Goberno, e esa é a folla de ruta que estamos a seguir, que dá continuidade pois, a transformación iniciada no pasado mandato e moitos dos proxectos que se están desenvolvendo xa veñen pois, do pasado mandato. Falamos de ingresos inflados, decía vostede, señor Carballo, se foran eses ingresos inflados non teríamos que ir a deuda. Mostra manifesta de que non é tal e que, a parte, non hai parte máis técnica do orzamento que os propios ingresos, porque veñen definidos polos técnicos. A parte de gastos é onde entra a parte política, onde destinamos esas inversións e onde nos focalizamos as prioridades para este exercicio 2022, que é o que se está a traballar. A folla de ruta para este exercicio 2022 para seguir a folla de ruta do que queremos para este mandato. E como moi ben lle dixo a concelleira de Economía en canto as propostas que veñen de presentar tarde e mal, porque se houber interés as houberan feito con anterioridade e aparte tamén dicindo que orzamento lle dedica a cada partida, porque isto de reservar partidas para, diga vostede, para que? E canta financiación e de onde a saca tamén, porque o orzamento é o que vai en función dos ingresos, decir, de onde, para que ese traballo evidentemente non o ten feito. En todo caso, moitas delas, como xa lle dixo, unha son o ben cometido da Xunta de Galicia por competencias ou xa estamos a facer a inmensa maioría delas ou xa se contempla tamén no propio orzamento, pero en todo caso lle solicitaba a propia concelleira de Gobernanza que fixera esa reivindicación nos orzamentos da Xunta, todavía sin aprobar, pero a verdade é que despois de ter leído esa entrevista que fixo vostede nos medios, nos deixa todos bastante descolocados e incluso, hasta se me permite, preocupados, porque ante a pregunta de que lle aporta á cidade o ser diputado, pois persoalmente, di vostede, non podería decir o que. Pois ten mañá unha oportunidade boa de decir o que e para que, sobre todo para Lugo, que ese é o seu cometido como portavoz da provincia. E, polo tanto, pois é o que lle pedimos encarecidamente, que faiga algo en pro da nosa cidade. Como se dixo aquí, que non se tuvo coñecemento máis que polos medios, antes de dar esa roda de prensa que se deu, efectivamente, tuvemos o Consello Económico Social, onde forman parte tamén os concelleiros, e onde o portavoz de Cidadáns estaba presente e se trasladou ali as líneas xerales deste orzamento, con ingresos e gastos, onde se falaba tamén das distintas incorporacións que vamos a ter por parte de outras administracións e como non están concebidas a día de hoxe, que recibiremos, pois non se poden contemplar no orzamento, pero estamos a falar que vamos a ter un capítulo 6 superior aos 20 millóns de euros. Isto se dixo tamén no Consello Económico Social, onde o seu grupo, señora Luzao, participou e puido incluso preguntar algo, se creías oportuno, que non o fixo entendendo que dicen que estaban de acordo ou que entendían o que se trasladaba e que, por tanto, íbamos ter eses ingresos. Cando falan deses cartos que vostedes desprestixan tanto, que si protocolo, que si ten esa partida presupostaria, pois mire, para facer así moi por riba a pinceladas, as medallas de oro da cidade, o centenario do Parque Rosalía, os corpus, a ofrenda, a Semana Santa, o San Froilán, cando recepcionamos o pregoeiro ou a pregoeira que corresponde en cada ano, os detalles que entregamos cando facemos recepcións a deportistas. Por certo, todos e cada un deles, vostedes participan, porque como corporación estamos todos invitados, evidentemente, e vostedes participan, polo tanto, deberían saber todo o que se realiza en cargo a esas partidas. Pero hai unha cousa que sí me preocupa, que é a seguinte: que falen vostedes de que non hai cartos para a praia fluvial. Se lle dixo por activa e por pasiva, xa iban os orzamentos, polo tanto non requiren que vayan no exercicio 2022. Ahora sorpresas antes de que finalice o ano, pero falamos do auditorio, igual é que xa está presupostado, xa hai un recoñecemento de crédito que despois se fará na incorporación de remanentes, porque xa teñen o orzamento, igual co das Caldas, o Impulso a Verde, que están financiados con fondos europeos e que amosan un descoñecemento tal.
que é hasta preocupante, que hai cuestións que se incorporarán porque xa teñen a consignación presupostaria e non teñen que ir ano tras ano. Sabes que partidas van ano tras ano nos orzamentos? Aquelas que non se executan. Plan Paradais, Ronda Leste, estas son as que van ano tras ano na Xunta de Galicia porque non se materializan, porque non se comprometen e, polo tanto, teñen que ir. No Concello de Lugo, non. Xa están se farán incorporación porque xa están consignadas a eses proxectos finalistas e que despois fale vostede de saneamento e abastecemento no rural cando a Xunta nos deu 0 euros a pesar do canon que é finalista, que é precisamente para financiar eses proxectos, para financiar aos distintos concellos e non só os concellos do PP, señor Carballo, a todos os concellos. O Concello de Lugo fai un gran esforzo en este canon finalista que revirte na Xunta e que despois a Xunta non revirte ningún só euro no noso Concello. E podería estar así falando de outras moitas cuestións, pero o importante destes orzamentos é que son uns orzamentos igual que os do ano 21, porque estamos en un momento que sigue sendo moi complicado, moi difícil, seguimos con unha pandemia que sigue estando aí presente latente, que nos está afectando e moito. Seguimos con uns orzamentos expansivos e solidarios, igual que os fórumos do ano 21. Uns orzamentos pensados para a recuperación da nosa economía, porque con a recuperación da economía tamén fornecemos ese potente escudo social que levamos desenvolvendo desde que iniciou a pandemia. Non só o que xa levábamos feito, porque sempre foi un piar fundamental para o goberno deste Concello durante os últimos anos, durante moitos anos, que fai un importante esforzo na protección social, pero agora xa fai de escudo e potente socialmente para que non quede ninguén atrás en esta situación complicada. E o facemos a través da recuperación e de diversificación económica, querendo non só manternos a aguantar este tirón, sino salir fortalecidos despois, unha vez que demos superado esta pandemia, como digo, tan difícil e tan complexo. E todo isto o facemos sin perder de vista esa segunda gran transformación da nosa cidade, iniciada no ano 15, iniciada con fondos europeos e complementada cos orzamentos ano a ano. E estes orzamentos tamén están pensados para facer esa segunda gran transformación da nosa cidade, con un modelo claro de cidade, porque se pode compartir ou non. Ora, que hai un modelo claro de cidade, creo que hasta calquer cidadán de calquer parroquia, sexa máis preto da cidade ou máis alonxada, ten claro que modelo de cidade estamos a traballar e queremos acadar. E se fai a través das pequenas e grandes actuacións que levamos feito, ben con fondos europeos ou ben a través dos propios orzamentos. E, polo tanto, temos ese modelo de cidade claro que está pensado e baseado nas persoas, nos veciños e veciñas de Lugo. Por eso, este ano 2021, queremos que estes 1.600.876.755,64 euros vayan pensados por e para os cidadáns de Lugo, por e para a veciñanza, por e para seguir mellorando a nosa cidade e seguir facendo crecer a cidade de Lugo. Non habendo máis asuntos que tratar en este pleno extraordinario de orzamentos, pois desexarles a todos moi boa tarde e damos por finalizado o pleno. La votación. Perdón. Perdón, votación. Sí. Pois pasamos a votar os orzamentos do ano 22. Votos a favor. ¿12? ¿Votos en contra? 12. Procedemos a unha segunda votación. ¿Votos a favor? 12. ¿Votos en contra? 12. Pois quedando os orzamentos aprobados, agora sí, pois desexarlles a todos moi boa tarde. Gracias. Buenas tardes.